Bueno, bos días a todos e a todas. Vamos dar inicio ao pleno extraordinario en fecha 9 de xaneiro de 2025 ás 9 horas. Bos días. Perdón, por cuestión de orde, podo facer un comentario? Déxeme terminar, por favor. O primer punto é o expediente 6108/2024, pos adicional 1/2025 para gastos sociais extraordinarios. Primer turno de intervención. Cuestión de orden, señor presidente. Sí, dígame. Podo falar? Simplemente fazer un apuntamento. A ver se pode ser que estes plenos extraordinarios convocados deste xeito poden ter un poquinho máis de conciliación con as persoas que traballamos. Non temos dedicación exclusiva, evidentemente, para nós é un trastorno moi importante. Gracias. Pois nada, nos intentamos, sabe que o pleno extraordinario competencia do alcalde, intentamos, estamos nunha época moi complicada polo tema das vacacións dos traballadores e temos que sacar a documentación para adiante. Entonces, ustedes cobran por vir por aquí e nada, e seguiremos así. Vale, vamos ao punto. Primer turno de intervención. Ten a palabra. Nada, antes de nada suscribir o da miña compañeira. Eu creo que a cuestión tamén un pouquiño de vontade pero bueno, non paga a pena perder demasiado tempo. Traen aquí vostedes a súa proposta para o pós-social que lles pasou a Diputación o mes pasado. Eu podía facer aquí a retaíla de comentarios que se suelen facer en estes casos. O propio portavoz do Partido Socialista os ten feito cando estaba na oposición, é a proposta do goberno, a nós nadie nos consultou, poderíamos coincidir con moitas cousas, en outras ao mellor huberamos repartido os cartos de forma distinta, pero bueno, dito isto tamén temos claro unha cousa que por coherencia defendemos sempre, incluso cando gobernaba o Partido Popular, nosos plans de obras nunca os imos a votar en contra. Os cartos que veñan para Boiro están en Boiro, ainda están ben e están mellor en Boiro que en outro sitio, a pesar de que ao mellor non compartamos o 100% de como se gastan, salvo algunha cuestión irregular ou algún chanchullo que non parece que haxa en este expediente que nos traen, pois, ainda que non compartamos o 100%, hai algunhas partidas ás que votamos en falta que se dedicara algún presuposto, como pode ser a persoas económicas que se no fogar, que non destinan nada, ampliación de outros servicios, non vou a puñar maler, que partidas que non teñen presuposto aquí, entendo que os cartos dan para o que dan e que hai que escoller, non? Espero que non se teñan no olvido, que en outras partidas ou en outros orzamentos, que por certo estamos agardando que traen orzamento, xa tiñan que haber vido o mes pasado, queden cubertas. Nada máis, anunciamos o noso voto favorable con esa salvedade. Moitas gracias. Moitas gracias. Primer turno? Non? Ten a palabra, señor Traus. Ben, bos días. O outro día na pasada comisión informativa que me tocou presidir, despois da pregunta dun compañeiro, comentaba que o pleno efectivamente iba a ser ás 8, estaba equivocado, polo tanto, perdonade pola equivocación, vale? E dito isto, agora si, bos días, agradecervos a todos os que estáis aquí hoxe neste pleno extraordinario para a aprobación, si procede, deste pos social, pos adicional 1/2025 de servicios sociais extraordinarios. Esa subvención que nos dá a Deputación da Coruña desde a pandemia provocada pola COVID, na que asigna aos concellos unha cantidad económica en base a unha serie de criterios obxectivos e criterios de reparto respetuosos coas entidades locais. Eu sempre aproveitei este expediente e así o quero seguir facendo en agradecer o entendemento común que os diferentes grupos políticos e grupos municipais desta corporación municipal tivemos hasta o momento e que espero que o sigamos tendo no eido social, non só no POS, sino tamén en regulamentos e en ordenanzas. Sempre todos os temas sociais que viñeron a este pleno nos entendemos, e iso desde logo é de agradecer e redunda positivamente nos veciños e nas veciñas de Boiro. E a maiores, aproveitei sempre, e así o que quería facer, en agradecer a todos aqueles traballadores municipais dos diferentes departamentos que evidentemente tamén traballan co POS
non só servicios sociais, senón tamén Secretaría e Intervención, e espero especialmente a aqueles que traballan todo o ano no ámbito social, e nomeadamente aos servicios sociais comunitarios, como non pode ser de outra forma, tamén á Policía Local e especialmente á Protección Civil. E agora sí, a veces é complicado, evidentemente, facer unha división dos gastos e escoller actuacións entre o social no que todo é importante e escoller actuacións entre o importante, a veces o que facemos é escoller o urxente entre o importante. Entonces, polo tanto, a configuración que propoñemos para este post social, onde nos asignan 111.381,43 euros, ven sendo a seguinte, que a que xa tamén vos chegou e vos comentei, xa vos achegou e comentei tamén nas comisións informativas. En primer lugar, a contratación e reforzo de persoal técnico, uns 18.000 euros, que serían un 16,7% do total. Actualmente, o Concello de Boiro temos 3 traballadores sociais, das cales 2 se ocupan de dependencia e unha se ocupa de inclusión, e a maiores da inclusión se ocupa tamén de todos os informes de todas as entidades e administracións que nos piden, desde entidades bancarias, Valedor do Pobo, xulgados, Seguridade Social, Xunta. Prácticamente estamos informando por outras entidades e, desde logo, contratar a outra persona como reforzo nos permite axilizar todos os trámites e, evidentemente, traballar mellor coas persoas. En segundo lugar, unha ampliación da partida de emerxencia. Este POS, en relación cos POS dos anos pasados, foi unha serie de configuracións, foi unha serie de modificacións. Unha modificación temporal, antes este POS se aprobaba co POS de obras, mudaron as datas e, polo tanto, nos vemos aquí hoxe neste pleno extraordinario, pero tamén mudaron algunhas das líneas. Antes, por exemplo, tiñamos unha línea específica para consumos vulnerables, para o consumo enerxético vulnerable. Desta quenda, non quere dicir que non vayamos a facer este servicio, xa que todas aquelas persoas que teñen algún tipo de vulnerabilidade económica no ámbito enerxético vamos a financialas pola partida de emerxencia, tanto ou pola do POS ou pola municipal. O mismo, por exemplo, na imputación de persoas sin fogar. É certo que estes anos prácticamente non temos persoas sin fogar, imputábamos aproximadamente 2.000 euros. Decideus este ano utilizar como fondo único a propia partida de emerxencia para atender estas emerxencias. En tercer lugar, un ano máis, continuar coas axudas de respiro e conciliación familiar, que son unhas axudas de aproximadamente ata 1.200, 1.400 euros para contribuir ao respiro das familias e para a conciliación das familias, e especialmente as que teñen persoas dependentes ao seu cargo. Esta ven sendo dentro do POS a partida máis solicitada polos veciños de Boiro. En cuarto lugar, unha adquisición de novas axudas técnicas, camas articuladas, grúas, pero tamén, entre outras, unhas tablas de transferencia, donde pretendemos financiar aproximadamente uns 10.000 euros, como os anos pasados, un 8,99%. Sempre estuvemos financiando entre o 10 e o 15% dependendo das demandas. A día de hoxe sí que é certo que non temos ningún tipo de demanda dos veciños, non hai lista de agarda en axudas técnicas, pero tamén é certo que nos quedamos sin elas, por lo tanto está ben continuar adquirindo para adiantarnos aos requerimentos dos nosos veciños. En quinto lugar, a renovación do equipamento informático, que tamén, como leamos facendo os últimos anos, moi pouquiño pouco, destinando aproximadamente 1% deste POS para renovación de equipos informáticos ou ampliación de novos equipos. E en sexto lugar e en séptimo, quizás que son as partidas máis novadosas ou innovadoras, e xa que temos unha certa experiencia na adquisición de investimento, eu quero recordar que este POS comezou efectivamente nun primer momento desa Deputación para facer fronte á crise económica e social da COVID. Unha vez pasou esa COVID, o POS social quedou implementado para poder financiar aqueles programas ou poder contribuir a aqueles programas e adquirir os investimentos que as entidades locais prácticamente non poden facer desde outra vía. E este caso, os anos pasados adquirimos un vehículo, ese vehículo a día de hoxe contribúe para que semanalmente transportemos alimentos, pero tamén axudas técnicas e para contribuir tamén ás actividades das entidades sociais.
O ano pasado adquirimos unhas tablets que se están utilizando nos talleres de memoria e, ademais, no apoio educativo con os nosos nenos. Polo tanto, sempre fomos innovadores neso e este ano queremos tamén seguir innovando. Nos orzamentos pasados imputábamos unha partida de uns 66.000 euros, se non me equivoco mal, para a habilitación dunha vivenda e destinala por primeira vez no Concello de Boiro a un ámbito social, e en este caso imputamos parte do mobiliario desa vivenda. E a maiores imputamos tamén a adquisición dun aloxamento modular de emerxencia, unha pequena vivenda, un pequeno sistema de aloxamento temporal para as emerxencias, para atender o que nos está costando atender. O Concello de Boiro é un concello turístico, pero non é tan turístico como pode ser Sanxenxo, Muros ou o Grove, e polo tanto, ainda non sendo tan turístico, no verán e en determinadas épocas do ano nos costa moito aloxar a determinadas persoas en establecementos. E en outras épocas non somos un concello tan grande como pode ser unha cidade e non temos os suficientes establecementos turísticos ou plazas, polo que xa nos vimos en algún momento tendo que trasladar aos usuarios ou algunhas persoas ou a determinados casos de violencia de xénero a cidades como Santiago, Pontevedra ou Vigo. Entón, queremos tamén simplificar este problema, ser máis rápidos, ser máis áxiles e tamén contribuir a solventar aquelas necesidades que non só temos nós, senón que tamén ten, evidentemente, a Policía Local, o Concello de Boiro, pero tamén a Guardia Civil na atención das emerxencias. Como xa digo, esta sería así un resumen moi rápido a configuración do posocial. Está basado, evidentemente, nunha serie de criterios técnicos, máis que nada das necesidades que vimos, que se ven no departamento, pero ademais busca tamén adiantarnos as necesidades, como vimos facendo nos últimos anos. Agardo, polo tanto, o voto a favor da Corporación Municipal e espero que continuamos mantendo ese mínimo común denominador que é a mellora continua dos servicios sociais do Concello de Boiro. Moitas gracias, señor Treus. Segundo turno de intervención, si ten a palabra, señora Suárez. Bo día. Gracias, señor presidente. Ben, dende BNG consideramos importante este post social, esta achega que ven da Diputación para cubrir as necesidades nos servicios sociais. En canto á distribución, ao reparto deses cartos, confiamos no criterio dos traballadores do departamento, que son os que chegan, os que priorizan cales son as necesidades, e evidentemente imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Señor Teus, gracias por as súas disculpas, máis que nada polo tema do horario, sei que non é culpa súa. Mire, nos vamos a absternos. Sabe que unha comisión informativa na que estaba usted dixo que había unha IVA. Votamos unha enmienda nesa comisión informativa. En apartado, en el tema de gastos sociales extraordinarios, en gastos corrientes, en el apartado G, que viene cero. La resolución que veníamos aquí vuelve a venir con cero, según la certificación que ustedes achegan. Tengo aquí el certificado, comisión informativa, ensino de servicios educativos, sanidad del servicio social, bueno, vienen los votos, no se hace referencia a esa tal y se traslada tal cual lo mismo. Es decir, el acuerdo plenario no se ajusta incluso a los documentos que mandaron ustedes, que con esos 12.168,46, debe ser cosa del horario, ¿no? Entonces, a mellor ás 8 da tarde viña ben, e ás 9 da mañán quedou polo camiño dormido. Entonces, nos vamos a externos, como se decía, desde outras filas, cando gobernábamos nós, e o seu post social, nós non estamos en contra del, por suposto, pero, bueno, non se nos consultou, vamos a externos, e máis tendo esta IVA, que se falou na comisión informativa, e volve ca mesma. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vale, pues nada, pasamos a votación deste punto número 1 do orden do día. Votos a favor? 9, 10, 11, 12 votos a favor, votos en contra, 0, abstencións, 5 abstencións, polo que queda aprobados este punto número 1. Muy bien, pues nada, bons días, damos finalizado o pleno. Gracias.